Moi boas a todas, a todos. Novamente estou aquí baixo mínimos porque estou de novo en Coimbra, entón non podo gravar coa mesma facilidade que estando por a miña casa, na Galiza. E entón, o que vou facer agora, vou continuar coa liña que estaba a facer de revisión dos textos, dos artigos que falan sobre o reintegracionismo, non? De actualidade. Entón, continuando con esta listaxe, levaba xa 2 vídeos, este vai ser o terceiro. Este terceiro é sobre un artigo de Ferro como resposta de Pilar García Negro, que xa comentei no último vídeo, e que se intitula O debate do galego matar ao mensaxeiro. Ben, e como non é moito extenso, vou completar con outra cousiña que teño por aquí. Ben, en principio, neste artigo, Ferro un pouco rise, así un pouco as escondidas, non? Pois el sabía que os nacionalistas responderían ao seu artigo. Como xa tiña mencionado, el fixo para picar, para facer picar alguén aí. E foi que caiu Pilar García Negro para responderlle. Ben, e entón, a partir de aí xa, el comeza a meter o dedo na ferida aí para un pouco iso, para facer un pouco de briga, non? Para marcar aí. E di da seguinte maneira, non? El acusa a Pilar García Negro de continuista e de non tentar novas cousas, non? Que muden a situación actual do galego. Claro, aquí pois poderíamos concordar ou non co Ferro, mas o certo é que non está a mudar nada. Levamos xa, quanto? 40 anos en que haxa mudanzas reais e indo nun camiño bastante, pois, non sei, pode que sexa pesimista, mas o camiño non parece nada bon. Entón, aquí o que fai acusala desa inactividade, desa falta de crear novos camiños, buscar novas solucións aos problemas que temos agora mesmo, non? E, novamente, cae en preconceitos, como no outro artigo que xa analisei del. E entón cae no preconceito de que alguén tente obrigar os castellano-falantes a falaren galego. É un discurso típico da dereita española, non? Aquí ninguén está a obrigar a ninguén, quero dizer, o que menos lle interesa a xente que busca que se recupere o galego é tentar obrigar a ninguén, porque o camiño de obrigar a xente, pois, causa o efeito contrario. Se tú queres obrigar a alguén que faga algo, esa persoa habitualmente vai tentar facer o contrario. Entón é ridículo. Penso que a estas alturas ninguén vai caer nesas. E a non ser que teñas unha ditadura en que poidas obrigar a todo o mundo a falar a lingua que che dé a ti a gana. En tal caso, podes conseguir todo o que quiseres e máis, porque se non falas o que el quer, pois vais para o cárcere, ou mátante, ou pois cualquier cousa pode acontecer. Ben, entón, pois aí, pois iso, xoga demagóxicamente o señor Ferro, fala dunha liberdade para escoller, que é falsísima, claramente, porque cando tú chegas na educación non a galego, a lugares da nosa sociedade, nomeadamente cidades, onde o galego é residual ou directamente inexistente, e a docentes que nen sequer dan as aulas de galego en galego, cual xa está falado, máis do que demostrado, máis non moito sentín xa pola Coruña, tampouco quero entrar en detalles de que instituto e que docente, porque non vou por xa o dedo acusador xa sobre as persoas, mas sabemos e coñecemos de casos as formas que utilizan para dar galego, que non son as máis axeitadas nen nada parecido. Bon, pois iso. Non existe unha auténtica liberdade para escoller, porque a ti danche unha lingua xa de base. O galego debería ser a lingua que
naturalmente, igual que naturalmente, pois se foi conformando o galego e as súas variedades dialectais con esa normalidade, pois con esa normalidade nos deberíamos ter todo o mundo como lingua galego, mas a través da colonización lingüística, para alén de outros tipos o galego pois vai sendo sustituído polo castellano e dentro de pois, cidades e demais é máis complicado ouvir utilizar o galego e é máis complicado que o galego se transmita. É dizer, pois por un caso específico. Teño un colega que é profesor universitario desde há moitísimos anos, que ten dúas fillas e que mora na cidade de Lugo. E unha desas dúas fillas é capaz de falar en galego e en castellano, a máis bella. Por enquanto, a máis nova é incapaz de falar en galego. E o seu pai fala con ela en galego desde que ela nasceu. Entón, non é un caso de perda do galego como lingua primeira, en transmisión xeracional, porque os seus pais falan con ela en galego, mas por causas de presión social, media, etc., que todo o mundo utiliza o castellano. Entón a nena, en vez de aprender o galego e utilizar o galego que lle transmiten seus pais, utiliza o castellano. Isto, segundo o señor Ferro, é liberdade para escoller, non? Entón, cando as persoas que falan galego non teñen direito de que os seus fillos e fillas aprendan e utilicen a súa lingua e transmitir a súa lingua, non teñen direito, realmente, porque o goberno deste país non lle está dando direito ás persoas que utilizan o galego como lingua, está lle restando direitos. É curioso, o goberno resta direitos ás persoas que utilizan galego e queixanse as persoas que utilizan castellano habitualmente queren que o galego desapareza. Eses queixanse do galego, de que exista. Parece ser que lles molesta. É dizer, non só lles molesta o galego, senón que lles molesta que as persoas que non teñen o castellano como lingua habitual teñan direitos. Para min é unha cousa totalmente anormal. É dizer, se eu vivo nunha sociedade, eu quero que todo o mundo teña os mesmos direitos. Se eu quero que os meus fillos falen galego, que se lles transmita a lingua dos seus pais e dos seus avós, porque eu non teño direito a iso. Porque eu non teño direito a que aprendan os nomes das frutas, dos animais, dos números en galego. Pois digo isto xa porque xa teño comentado que o señor Feixóo prohibiu as ciencias en galego. Entón, claro, non sei, non teño direito a que os meus fillos aprendan os números en galego. Parece ser que as matemáticas en galego pois non se deben aprender igual de ben, ou algo, non? Ou a física, ou química, non sei, son misterios. Ben, non vou enredar, porque senón por ese camiño vou botar a vida. E que a clase política faz o que quer, segundo comenta tamén. Non sei. A clase política debería facer o que o conxunto da sociedade queira, non? É cumprindo e dándolle eses dereitos que teñen a cada un dos individuos da sociedade. Mas, bon, aquí cada un que as súas opinións, que non vou entrar nesas. Ben, logo comeza a falar do reintegracionismo, do galego reintegrado, e comenta o seguinte: non é portugués nen tan diferente da fala galega. A ver, isto é un bocado extraño, non? A ver, sí, é diferente do portugués, iso concordo totalmente, porque o galego non é exactamente igual que o portugués, partillamos moitísimo léxico, prácticamente todo, salvo, xa digo, castellanismos que foran entrando no galego da Galiza, que son diferentes de algúns castellanismos que entraran dentro do galego de Portugal, de palabras que se inventa a Academia Gallega, porque non quero utilizar palabras en común co resto de variedades da nosa lingua. Por exemplo, inventan, non sei, beirarrúa en vez de utilizar paseo, que xa existía, e mesmo aparece xa en algúns poemas de Carballo Calero da década de 80 e de outros autores, ou inventar, non sei, xa nem lembro a palabra, estas palabras que se puxeron a inventar que son basicamente decalques do castellano, brote, rebrote, etc., que non sei como se chaman, mas que en galego son surto, igual que no resto de todos os países que falan variedades, variantes da nosa lingua.
etcétera, etcétera, etcétera. Se saímos desas, máis ou menos, pois non há unha grandísima diferenza. Logo tamén há diferenzas a nivel sintáctico, que non son iguais en algunhas estruturas sintácticas coinciden, outras non, que hai algunhas estruturas que son puramente galegas, por exemplo, dicer que algo é de noso, en vez de dicer que algo é noso, algo é de noso, esa forma non há no resto de variedades da nosa lingua, mas sí na galega, e debería ser preservada, obviamente, porque unha cousa é aceitar que teñamos todos a mesma grafía e outra ben diferente é modificar as estruturas da nosa variedade para axeitarnos a outra. Se hai algunhas coincidentes, ben, mas logo se hai outras que son puramente nosas, tampouco debemos de abandonalas. Máis de que se entende perfectamente entre nós, non temos problemas para nos comunicarmos. Entón, pois, é un pouco ridículo. E logo, non difere, non é tan diferente da fala galega. A ver, o portugués ten un sotaque diferente do galego, aínda que hai sotaques galegos que se parecen máis a portuguesa, por exemplo, Masaricos, etc. É un libro que é bastante elucidativo por aí por YouTube, onde se pode ouvir algún rapaz, xa dá uns vídeos que teñen uns aniños, en que fala, e algún portugués que eu como coñezo, Fernando Pinto Coello, aquí que é do Coimbre, espero que non se importe por mencionar o seu nome no vídeo, que ficou absolutamente sorprendido cando ouviu falar o rapaz de Masaricos. Iso é portugués, está a falar portugués. É que realmente as diferenzas son mínimas, ao final son mínimas, e ao final acabas dicendo, é que é a mesma cousa, son variedades da mesma cousa. Pode que algunhas se parezan máis e outras se parecen menos, mas son variedades, todo. Ben, entón, a fala galega, eu non falaría de fala galega, senón de falas galegas. Há varias falas galegas e unha cousa é falar e outra é escrever. Entón, aí temos que ter eses binomios en conta. Ben. Logo, comenta aquí, Pilar considera pois, que reintegrar é disolver o galego. Como xa tiña comentado, a ver, isto daría para falar bastante, non? E unha cousa é aceitar que o galego é unha variante, unha variedade dentro do este espectro luso-portugués, galaico-portugués, ou como lle queramos chamar a todo este asunto. Unha cousa é sabermos que estamos dentro daí e outra cousa diferente é perder as características propias do galego por aceitarmos todo o que se estipula nas normas desas outras variantes, non? Como xa comentaba, pois ese é un medo que parece ser que ten Pilar García Negro, mas que non deberíamos de ter medo. Sempre que nós estabelezamos unhas normas, unhas pautas a seguir, en que se marquen os trazos plenamente galegos para mantelos e inserilos dentro de esas outras variedades, así, pois, o galego podería ser comprendido moitísimo mellor, máis facilmente, saberían das particularidades da nosa variedade e facilitarían a nosa comunicación. É simplemente iso, non? Non ten moito máis. Ben, logo fala dun binormativismo integrador, onde sitúa ese binormativismo nunha suposta neutralidade, como se está a facer nos discursos políticos e en toda parte, que consiste en, eu que sei, eu non son nin machista nin feminista, eu son, non sei o que son esa xente, mas eles buscan ese punto intermedio tentando situar dúas cousas nos extremos e eu son o neutral, non son o bon do filme, os outros son radicais. Pois aquí tenta colocar o binormativismo nesa posición, non? Binormativismo integrador, nun centro, non? Entre a desaparición do galego no portugués e a desaparición do galego no castellano, non? O binormativismo que permite esa liberdade individual para poder escoller pois en que lugar nos colocamos nós, non? En que lugar nos identificamos máis, nun galego escrito en castellano ou nun galego pois inserido dentro das variedades do mesmo romance.
Logo, facilitar a expresión natural de cada individuo, legalizar e facilitar o estudo. Basicamente é o que vos estou comentando, non? Que é o que ele está a marcar aí. E logo acusa novamente, xa para findar o artigo, de inmobilista nese sentido, en que ten amigos, segundo asinala el, que utilizan palabras como pode ser obrigado, que non se inseren dentro desa do resto das variedades, en vez de inventar ese tema do grazas, que é unha recuperación dunha forma que basicamente pertencía ao ámbito religioso dentro das formas medievais, e utilizalo como forma de agradecimento que non tiña ese uso en ningún momento. E, por enquanto, a forma obrigado ten un uso mantido que se pode ver dentro dese registro que há no Instituto da Lingua Galega, dentro da páxina, podedes buscar ese obrigado e podedes achar como non há moitísimas aparicións de obrigado, mas as que há son utilizadas nese sentido, en que non quixeron utilizar os da Academia Gallega, que preferiran, retrotraerse épocas medievais para utilizar certas formas. Se unha lingua pode sobreviver a base de rebuscar entre papéis medievais unha e outra vez ad infinitum, non sei, eu penso que unha lingua debe renovarse, debe de estar pendente do que acontece ao seu redor e non pasar o día a inventar ou a buscar no pasado cousas para reutilizar, é un pouco renovarse, porque as linguas ou renovas ou desaparece, sabes? É a adaptación, se non desaparece no castellano, adáptaste ao que se está a acontecer no resto das variedades da tua lingua. Se non, desapareces, porque a xente vai ver iso e vai dizer que é isto exactamente, non? Moitas das palabras estarán a pensar que é isto, é un invento, e ao final acaban dicendo iso, que a norma da Academia Gallega é un invento porque pasan o de inventar, que é como eles se diverten, non? Se aparecen o tema dos hurtos, tardan uns 6 meses en inventar unha forma nova para lles chamar, logo de que os media galegos xa levan utilizando os castellanismos durante medio ano. Ves? En vez de ir onde teñen de ir e a forrar, poupar tempo e facer as cousas como é debido, utilizar surto, rapidísimo, fácil para toda a familia, sen desgaste neuronal. Vas telo aí, dado de maus, como decía o Rodríguez Lapa, non? Sen máis. E logo, o que tamén acusa é de legitimar a castellanización do galego. É curioso. Isto é un pouco o que vos quería comentar, e vexo que se alongou máis do que esperaba. Vaites. Para finalizar este vídeo, vou ler un fragmento dun libro que se intitula Ernesto Guerra da Cal, do exilio a galego universal, de Joel Gómez, que está por aquí, e que é moito interesante polo seguinte, porque reparei en que o discurso da Academia Gallega é bastante similar ao de algúns fascistas do regime franquista. Entón, vamos velo neste fragmento de texto. Aparece aquí o seguinte, en referencia a un libro que se publicou de poemas de Guerra da Cal, que se intitula Lúa de Alegmar, e di: no final do ano publicáranse as primeiras noticias e recensóns en 9/12 de 1959. Manuel Rabanal, docente crítico ben posicionado no regime franquista e valorizado como lingüista profesional de referencia na Galiza, escreve en La Noche a crítica intitulado Regreso a lo garaico portugués. Curioso. Iso que non pode ser, non? Que a Academia Gallega eles dicen non, iso está ultrapasado. O galego evoluíu, sabes? Evoluíu, entón, xa non é o mesmo. Xa non é galaico portugués, agora é galego. Mas eles non se importan en buscar palabras de cando eles dicen que é galaico portugués. Ir a textos do ano da pera para buscar algunhas palabras para incluir por sitio das que non hai, non? Un pouco extraño esa contradición. Extraño non, realmente, porque é constante, mas, extraño. Ben,
E di iso, La Noche, a crítica intitulada O regreso ao galaico portugués, na cual a cuestión ortográfica e o apelo á Guerra da Cal a se inserir no ámbito luso brasileiro é asunto central, non? Porque Guerra da Cal dicía que o galego está dentro dese eixo, non? De Portugal e o Brasil. A súa lingua pertence a ese conxunto porque pertence ao mesmo romance, é todo o mesmo romance, o romance atlántico, o romance occidental. E di, cualifica de postura regresiva o neotrovadorismo, frisa as grafías portuguesas de a Lúa de Alemar e afirma ser o apelo a que o meridiano lingüístico e cultural da Galiza pase por Lisboa e pelo Río e que é unha cuestión moi discutible e que sería moi difícil de inclinar en tal sentido a buena parte de la opinión del país. É dicer, colócanse aí o señor como o país, xa directamente opina polo país completo, e el sabe o que é bon e os demais non teñen nin idea, o mesmo que acontece ca Academia Gallega, non? E tamén falar de esa de regresividade, que é esa volta atrás as orixens, basicamente, tamén. Ese regresivismo de que tamén fala a Academia Gallega. E tamén o das grafías portuguesas, que se pasan o día a buscar lusismos e a eliminar palabras coincidentes co portugués, porque é todo lusismos agora o galego, e entón cada vez teñen menos palabras no dicionario. Bom, e para alén diso, segue así o asunto de yo no son obstáculo ni las ideas ni las exóticas grafías para que en él reconozcamos la existencia de buenos tramos de pura e limpia poesía indiscutible. É dizer, o mesmo que están a facer con Carballo Calero, non? Eliminamos o que non nos interesa, que é o reintegracionismo, a súa opinión de como se debería escrever en galego e demais, e simplesmente, pois, anunciamos o que nos interesa. Todo iso que fixo que foi boísimo, bonísimo, aí que traballou, esa gramática, esa historia da literatura galega contemporánea, boísimo, tal, a xente da Barreira, publicamos en Galaxia a primeira edición que non foi modificada por el, e mellorada por el, non reeditamos a última edición do autor, que é o que se fai habitualmente, senón a que nos dá a nosa gana e a que non está modificada e que é máis bella. Entón vemos como institucións, editoras e demais, pois teñen unha tendencia ideolóxica interesante e unhas formas de actuar pouco convencionais, segundo o que se esperaría deles nunha sociedade un pouco normal ou normalizada, xa non sabería que termo utilizar. Que mundo tan extraño, non? Esta Galiza é un país sumamente extraño, descompensado, non? Bom, reivindica Rabanal a pertenza da Galiza ao intersistema hispanófono e alerta dos perigos do lusófono. O mesmo que a Academia Gallega, non? Que pretende, pois iso, manter un sistema galego separado. Entón, ese isolacionismo que nos separa do resto de variedades da nosa lingua é que, ao final, acaba por nos inclinar niso. Os recoñecimentos teñen de chegar de España e non de fora. Entón, esa grafía a castellana que lles facilita o entendimento da lingua é para que veñan os funcionarios de fora a traballar cá e non teñan problemas de entendimento co galego. En definitiva, toda unha trama e unha telenovela de moito cuidado para levarnos polo rego, por onde eles queren. Sen palabras, non sei que opinades vos. Eu deixo por aquí este vídeo para que opinedes aí nos comentarios, que me digades que opinades, como arranxar isto, onde está o camiño realmente, que é o que está acontecendo na Galiza, quais son as solucións a estes problemas. Deixo vos a vos a palabra. Veña, grande abrazo a todos desde aquí, desde Coimbra. Veña, apertas.